A Superliga masculina de voleibol regresa esta fin de semana a Polideportivo da Cachada. Os de Emilio Palacio enfrontaránse nesta ocasión a Melilla a sete da tarde. Os boirenses do Rotocal Boiro deberán enfrontarse este sábado a un novo encontro da Superliga masculina. Os deportistas dirixidos por Emilio Palacio queren continuar sumando puntos nesta primeira división nacional de voleibol que os afiance na parte media da clasificación. Actualmente ocupan a sétima posición con 18 puntos. O seu rival, en cambio, sitúase na sexta con tan só un punto máis que os do Barbanza. A intención, unha vez máis, é sair con todo ao parque da Cachada para intentar sumar unha nova vitoria e dedicarlle a afección nestes momentos complicados que está a pasar a veciñanza do municipio debido ao peche perimetral creado pola alta incidencia da COVID-19.